Despois destas xa intensísimas intervencións sobre o que é Filgueira e as institucións ou cidades que teñen que ver coa súa executoria, nomeadamente en Santiago de Compostela, vou facer unhas breves referencias ao que é Filgueira e o seu papel na posta en marcha do Consello da Cultura, que é a institución última na que el tivo unha posición destacada e na que, ademais, foi membro do seu plenario desde o principio e acabou sendo presidente desde 1990 ata a súa morte en 1996. Non vou insistir xa moito no que é a propia figura de Filgueira. Aquí quero comezar con unhas verbas, con unha definición que del dá o propio Otero Pedraio cando se refire a él como unha figura lanzal de céltiga bidueira, cual quere decir que non só polo seu aspecto físico, sino polo que el supoñía de enraizamento nunha tradición cultural atlántica ou mesmo céltica, lle chamaba a atención ao mestre de Trasalba, pero creo que o define mellor na súa segunda frase, mestre de finas artes e troveiro segrel. Por tanto, os seus contemporáneos, que eran un pouco maiores que el, que podían ser mesmo os seus mestres, como Otero Pedraio, viron en Filgueira unha figura de extraordinaria formación, con unha gran capacidade de traballo, con diversidade nas súas propias ocupacións e intereses. Aquí xa foi falado a súa obra de creación, a súa obra de investigación, non insistirei nela. Sí que quixera insistir desde o principio, e isto ten que ver co propio Consello, no perfil que tuvo Filgueira toda a súa vida coa independencia, logo falarei deso, dos seus avatares políticos, que considero que tivo unha lealdade básica á cultura galega en todas as fases da súa vida, antes da guerra, na guerra, despois da guerra e despois no franquismo e despois do franquismo, e que tivo tamén unha constante vontade de institucionalizar ou de colaborar na creación de institucións que fixesen da cultura galega non unha obra de amadores ou unha obra adánica na que se está constantemente empezando, sino que sexa o resultado dunha acumulación de esforzos na que moitas persoas colaboran. El, en primeiro lugar, pero tamén moitos outros. Veuse ben claramente na exposición que xa se fixo do Seminario de Estudos Galegos, creo que está presente tamén, de algún modo, na Academia Galega, está presente, xa non digamos, na gran obra personal dele de Sánchez Cantón, que foi o Museo de Pontevedra, tamén no tránsito desde o Seminario de Estudos Galegos ao Instituto Paz de Sarmiento e, desde logo, tamén no Consello da Cultura Galega. Isto traíallo para o profesor Díaz Fierros e tamén para o profesor Pardo de Guevara. Esta é unha expresión, é unha manifestación, esta é unha carta que está perdida no epistolario de Piñeiro. É dicir, que era difícil de encontrar, na que se refire a, en fin, a carta que unha serie de seminaristas lle envían a Otero e a Risco, a Ourense, para que se incorporen ao seminario, ao Instituto Paz de Sarmiento. Esta carta é de marzo de 1944. E aí, el, en fin, traduce ao latín, despois, o sea, encabeza ao latín, despois traduce, expón o que os amigos de Compostela lle escriben a él, que son Carro, Pedret, Bouza, Carrete e mesmo Iosefus Filgueira, ou Filicaria, diríamos, a veces lle chama Filicaria Valis Viridis, como lle chaman algunha carta en latín. O importante desto é que aquí insisten os que lle escriben a Otero e a Risco en que pretenden salvar o que se poda salvar do seminario e, sobre todo, que eles, despois de diciren que non, eles van a estar á espera de que poden ocupar
o lugar que se lle está reservado no seminario, no instituto, que finalmente ocuparía. Bueno, isto sería como unha mostra desa transición institucional que foi moi común na época do franquismo, que non é todo blanco nin todo negro, e na que posicións diversas teñen os seus disensos, pero ao propio tempo acaban encontrando algún tipo de integración. Bueno, con isto dou un salto, vou ao punto central, que é incardinar a labor de Filgueira no contexto da cultura galega de fins do franquismo e de transición á democracia, que é cando el mesmo primeiro está nunha situación, digamos, marxinal e logo acaba tendo unha posición central. É dicir, que Filgueira pasa en poucos anos de ser unha figura extraordinaria no réxime do franquismo, dunha figura quasi marxinal na época da transición e logo unha figura de novo central na época da autonomía. El, naturalmente, como home da cultura, participa durante o franquismo nas, en fin, moitas actividades culturais, máis ben de elaboración calada ou casi de resistencia, que non, desde logo, de mobilización. Non forma parte, nada máis que de forma lateral, dos grupos culturais institucionalizados de vocación claramente galeguista, é dicir, o Grupo Galaxia, o Grupo Sargadelos, a Real Academia Galega, a propia Universidade, só tangencialmente, pero tamén o facía o Padre Sarmiento, e, desde logo, tampouco forma parte de toda a mobilización cultural que, a través das asociacións culturais, comezan no ámbito baixo paraugas, máis ou menos, do Grupo Galaxia, e que desde os anos 70 son, digamos, que viran ou modifican a súa estrategia realmente baixo as pautas do novo nacionalismo xurdido nos anos 60, pero que experimenta a súa gran eclosión nos anos 70. Neste punto, na transición xogaron unha función, creo que bastante importante, o que se chama vulgarmente, clase tamén técnicamente, os intelectuais. Os intelectuais que, en xeral, en toda España, pero nomeadamente en Galicia, por ausencia, xustamente, ou pola falta de entendimento de partidos políticos respecto da cuestión autonómica, xogaron un papel relativamente central na orientación, en algún modo, na posibilidade de entendimento de distintos grupos ou partidos políticos a efectos de constituir un réxime autonómico. E aquí está, como exemplo, aquilo que se pode chamar, pois, a versión galega dos manifestos dos abaixo asinantes. Acaba de publicarse un libro así de gordo, 700 ou 800 páxinas, e non está todo ali, ni moito menos, coordinado por Santos Juliá, sobre nosotros los abajo firmantes, e comezan, pois, en 1905, unha das primeiras manifestacións destos abaixo asinantes, a protesta dos intelectuais españois contra a entrada no goberno como presidente do goberno de Eugenio Montero Ríos, fíxense vostedes, e as últimas pois, chegan ata a democracia. No caso de Galicia non temos un rexistro tan grande, naturalmente, de abaixo asinantes. Infelizmente, nesta propia obra hai moi pouquiños casos de galegos, pero na transición xogaron un papel importante, especialmente dous manifestos que se fixeron no ano 77 e 79. Un no 77, en marzo do 77, que foi, de algún modo, o documento que enlazou o grupo de estes asinantes, un deles o máis caracterizado, probablemente, Ramón Piñeiro, pero non só, con outras figuras, como Isá Díaz Pardo, como Paz Andrade, etc., con algúns políticos que saían do réxime franquista, por exemplo, Pío Cabanillas. De feito, Pío Cabanillas escribe unha carta no mes de marzo de 1977 ao presidente da Academia, a Ramón Piñeiro e a Paz Andrade, chamando a atención sobre o feito que temos que falar, temos que encontrar algunha saída para o problema galego. No espírito deste manifesto de abril ou de marzo de 1977, houve despois outro manifesto moi importante que foi o producido cando o Estatuto da Aldraxe en 1979, que naquela altura creo que eran 29 os asinantes, e finalmente no ano 80 o máis coñecido, o máis criticado e máis perversamente interpretado, e digo con todas as palabras perversamente interpretado,
que se chamou Realidade Galega, que foi, quizá, o último destes manifestos da Baixa Sinantes, aos que se lles deu moita importancia, pero que realmente foi un modo de desatascar, de axudar a desatascar o proceso estatutario, pero tamén foi a expresión do que se estaba transformando, no que se estaba actuando algunhas elites culturais galegas, nunha sorte de sustituto de instrumentos partidarios para avanzar na vida política, no debate sobre o estatuto e, ao propio tempo, no cauce para incorporar figuras do interior e figuras do exilio nunha mesma dirección. E só hai que revisar os 63 ou 64 asinantes do Manifesto Realidade Galega para comprobar como aí están de oposición interior moderada, de oposición interior un pouco máis radical, de exiliados de distinta orientación, desde, poñamos, Luis Seoane ou Rafael Dieste, que están presentes neste manifesto, de altos funcionarios da administración que comezan a incorporarse ao debate da cuestión galega tamén nesta altura, e de xente nova que tamén se presenta en público por primeira vez, quizá, a través deste manifesto. Todo isto que ten que ver con Filgueira? Pois ten que ver que Filgueira está fora de todo iso. Está fora de todo este proceso. É un marxinal deste proceso. Aquí, esta é unha entrevista que, en fin, eu reparei nela porque a encontrei casualmente nos papeles de Sisto Seco. Teño que dicirlo así. Porque eu non revisei o Correo Gallego destas épocas, non? Pero é unha entrevista que lle fai a Albite, un conocido reporteiro galego, e que ten bastantes datos para entender que é o que acontece, non? E, en suma, vou non resumir, porque non se ve, non ven desde aí ben, non? Bueno, podemos decir que el ten unha posición dentro no panorama cultural galego da que é consciente, a súa posición, en fin, co museo, co Padre Sarmiento, etc., pero recoñece que ten que estar ausente naquel contexto político. Por qué? Porque eu fun alcalde do franquismo. Isto dice o Filgueira, ou fallo dicir Albite a Filgueira, non o sei, pero en todo caso, aí está. E, por tanto, isto que explica que este marxinado en boa parte desta estrategia de intervención pública dos intelectuais no proceso estatutario en 1977 a 80. E dice unha cousa que é clara e meridiana. Naide me pediu que asistirá á xuntanza de Realidade Galega. Ela engade, tampouco non o levo a mal, porque que se lle vai facer, non? Pero naide mo pediu. Por tanto, non podía asinar este manifesto. Para acabar dicindo, así como pode ser moi discutible a miña vida política, e é unha autocrítica de Filgueira, entendo que non se me pode discutir a miña condición de intelectual galego, que creo que non é unha expresión de falsa modestia, senón que é de recoñecemento da súa propia posición como tal, non? De modo que Filgueira nos anos 75 a 80 participa en moitas cousas, participa no Seminario de Estudos Galegos, no reflotamento do Seminario de Estudos Galegos, participa nese debate importantísimo que concordo con Díaz Fierros sobre a Galicia 2002 que coordina o profesor Díaz y Díaz, participa na fundación do Museo do Pobo Galego, sigue no Museo de Pontevedra, é dicir, non está a marxe de todo, pero desde no que se refira á estrategia política de conexión entre acción política partidaria e grupos intelectuais, ele está relativamente marxinado. E cando sale desa marxinación é realmente xa unha vez aprobado o Estatuto de Autonomía e cando se produce digamos, a posta en marcha das previsións estatutarias na parte política. Hai que dicir aquí que na parte política, no ano 80, ao propio tempo que había unha crise relativamente profunda da Unión de Centro Democrática e que levou a súa desaparición, digamos, como partido político, houve tamén unha remodelación ou un cambio de estrategia política moi importante do grupo Alianza Popular. E a Alianza Popular,
que a través do seu líder Fraga Iribarne se mostrara totalmente contrario ao título 8º da Constitución e, por tanto, crítico directamente do Estado das Autonomías, resulta que en 1980 efectúa na súa reunión que podemos chamar Declaración de Cambados un viraxe espectacular no que acepta o feito autonómico e a idea de que debe loitar, de que debe estar presente neste ámbito para poder facer política. Isto que realmente é o triunfo do grupo daqueles rapaces novos que podíamos, enfim, corporizar na figura de Xosé Luís Barreiro, que despois no pacto chamado Pacto do Hostal adquire xa un protagonismo que hasta lle molesta a Meilán Gil e que despois tería un gran protagonismo na emerxencia política da Alianza Popular a partir das eleccións galegas de 1981. Neste contexto é no que nace o Consello da Cultura Galega, aínda sin Filgueira. Por tanto, Filgueira témolo aínda un pouco aparcado. E as orixes do Consello da Cultura son como as dos ríos, son incertas, veñen de distintos afluentes, e non o vemos hasta que o Danubio é grande. E o Consello non se ve hasta que despois empeza a funcionar, casi. Pero inicialmente ten, eu creo que, unhas orixes que podemos decir que non están claras, nin están claras no que algúns protagonistas dicen que fixeron, pero non están claras textualmente ou documentalmente. En todo caso, podemos rastrear o seguinte. Primeiro, que houve unha vontade estatuinte de crear o Consello da Cultura Galega. Por tanto, non é unha ocurrencia dun dirixente político que está nun goberno, senón que é unha decisión constitucional. Isto é importantísimo. Pero constitucional, cando? E aquí está un pouco a sorpresa. E é que non está no texto do estatuto, digamos, máis galeguista ou máis próximo ao nacionalismo, que sería o estatuto elaborado pola Comisión dos 16, que non se menciona en ningún do seu articulado nada que teña que ver cunha institución chamada Consello. Sí que se menciona unha lista enorme de competencias que o poder galego debe asumir en materia cultural. E sí que se mencionan algunhas institucións. Curiosamente, as dúas mencionadas expressis verbis son unha o Panteón de Galegos Ilustres e outra o Museo do Pobo Galego que se acaba de fundar. Nin se menciona a Academia, nin outras cousas parecidas. Nin, desde logo, nin o Padre Sarmiento, nin a Universidade, etc. Bueno, a Universidade non teria por que facelo. En cambio, este estatuto é feito no ano 78, este proxecto, quero dicir, entregado na primavera do 79, pero a Asamblea de Parlamentarios non acepta realmente como tal, e, por tanto, redacta outro texto. Hai unha ponencia na que ten maioría a propia Unión de Centro Democrático, e aí é cando sale o texto, o borrador definitivo que irá ao debate no Congreso dos Diputados e a Comisión Constitucional do Congreso dos Diputados no ano 1979. Esta ponencia acaba o seu traballo asino o 25 de xullo, Día de Santiago, de 1979, e creo que aquí o que hai é unha contenda que gaña o grupo da UCD de Meilán Gil frente ao grupo da UCD de Pío Cabanillas. Por qué? Porque o grupo de Pío Cabanillas por que entra o Consello? Porque o grupo de Pío Cabanillas non o propuxera antes. Pero o grupo de Pío Cabanillas tiña excelentes relacións co grupo dos intelectuais, que facían estes manifestos, é dicir, Piñeiro, Pazaneto, García Sabel, Dónega, Isaac Díaz Pardo e outros, uns máis, outros menos, que formaban parte deste elenco de intelectuais abaixo asinantes. Todos estes tiñan excelentes relacións con Pío Cabanillas. É unhas, non direi pésimas, pero regulares relacións con Meilán Gil. Como Meilán Gil vive, algún día nos dirá por que introduciron isto. El dice que foi o autor. Podemos acreditar, pero non sabemos por qué. Non sabemos cabalmente por que introduceu eso. Hai cousas un pouco extrañas, porque incluso un dos seus colaboradores máis estreitos naquela altura, que era González Mariñas, cando despois foi dirixente do Partido Nacionalista Galego nos anos, 5, 6, 7 anos despois, propuxo modificar a lei do Consello da Cultura. É dicir, que non estaba conforme
como fora. En todo caso, o que saleu dai foi a previsión de creación dunha institución que creo que ten algunhas influencias británicas de carácter máis ben corporativo, que é original no concerto autonómico. Isto non fai falta que o diga ni Meilán, nin ningún constitucionalista. É evidente que non hai nada comparable en toda España, en a que, incluso na súa propia xestión, eu advirto que hai unha pluralidade política e personal importante, que creo que, no fondo, a pesar das críticas que tivo, foi o principal éxito ou a principal fortaleza do propio Consello da Cultura Galega, porque hai presencia de Alianza Popular, de Unión de Centro Democrática e do Partido Socialista de Galicia, PSOE. E hai presencia persoal de mans directas, Meilán, da UCD, Filgueira, xa como conselleiro, peor direi, dun goberno de Alianza Popular, e Piñeiro, como primeiro presidente, e parlamentario, independente, pero parlamentario, no grupo parlamentario do Partido Socialista de Galicia, PSOE. De modo que a P, UCD, PSOE, que supoñían o 80, casi o 90% dos deputados que había na primeira Cámara Autonómica, están implicados na aparición do Consello da Cultura Galega. E aquí aparece xa co primeiro goberno do réxime autonómico, Filgueira Valverde. Filgueira Valverde, como saben, foi nomeado conselleiro adxunto á presidencia para asuntos de cultura por parte do presidente Xerardo Fernández Albor nun goberno inicialmente monocolor, que despois iría un goberno máis amplo coa incorporación dunha parte da UCD en 1983. A presencia de Filgueira no goberno dura desde que é nomeado Fernández Albor, desde que forma o goberno en febreiro do ano 82, até a remodelación do organigrama da Xunta en setembro do 83. É dicir, que Filgueira convive 6 meses co parte de dirixentes políticos que viñan da UCD e que decidiron apoiar o goberno de Fernández Albor e incorporar ao goberno. E recordo, Carlos Mella, Suárez Vence, Vítor Vázquez Portomeu, que foron os tres representantes, digamos, dese grupo que se incorporou ao goberno autonómico. Estou falando de cousas moi antigas, pero que todos creo que recordarán, pero que a veces esquecemos. Bueno, Filgueira, entonces, nese período, febreiro do 82 até mediados do 83, é cando desenvolve basicamente o seu traballo, e aí é cando realiza o seu traballo neste punto esencial, no que se refire ao Consello. Fai outras cousas, lei de normalización lingüística, etc., pero no que se refire ao Consello é a elaboración do Consello, da lei do Consello, a súa tramitación parlamentaria, a súa aprobación e a posta en marcha, que xa non puido pilotar el directamente, da institución. O protagonismo, a presencia de Filgueira neste caso, débese a isto que aquí, en fin, chamo dunha forma un pouco graciosa, o cambio de curso do Amazonas. Recordarán vostedes que o anterior presidente da Xunta Preautonómica, o señor Quiroga, decía que era tan difícil que perdese a UCD como que o Amazonas cambiase de curso. E o Amazonas cambiou de curso. E cambiou de curso gañando 26 deputados a Alianza Popular, 24 deputados Unión do Centro Democrático. E, por tanto, o partido que se encargou, como dixen antes, de facer goberno, de formar goberno, foi Alianza Popular. E aquí é onde entra Filgueira, como dixen antes. E Filgueira que fai? Un dos primeiros decretos que promove, o 13 de febreiro do ano 82, é xustamente nomear un Consello Asesor. Un Consello Asesor da Cultura Galega. É un Consello Asesor que ten como obxectivos elaborar as bases, realmente xa o articulado, do futuro Consello da Cultura. Por tanto, a súa misión quasi principal e inicial foi desenvolver o que estaba previsto no Estatuto de un Consello da Cultura Galega. Aquí, non sei se se pode ver, pero este Consello Asesor está nos papeles de Filgueira, dos que digitalizamos este ano gracias á Fundación e ao Museo de Pontevedra e á Diputación de Pontevedra,
que hai moitas cousas nestes papeles que non temos aquí no Consello. Hai moitos documentos que se poderán empezar a consultarse a partir de agora. Bueno, poderían facerse tamén na Fundación Filgueira, pero agora estarán máis facilmente disponibles por esta vía. Aquí está, por exemplo, a relación do Consello Asesor que Albor, bueno, que Barreiro lle presenta, Barreiro como Consello de Presidencia, lle presenta a Albor e Albor envía ao Parlamento para que se coñeza a súa relación. Que quere dicir con este Consello Asesor? Porque este Consello Asesor está feito basicamente por Filgueira. Este Consello Asesor é case preanuncia o que foi o Consello da Cultura. Por tanto, está aquí, en esencia, contido. Hai 12 representantes de institucións e 10 representantes a título individual. E aquí están, pois, en fin, están destos 22, hai, pois, unha cousa que hoxe non sería un pouco extraña, non? 6 parlamentarios, 8 profesores de universidade, 6 académicos. En sustancia, están, pois, a universidade, as academias, algunhas fundacións, algúns museos, xente a título particular que non sei se se ve desde aí. Non se ve, non? Bueno, pero non son eu culpable desto, de momento. Digo. A ver, eu daqui creo que podo ler. Pois, se queren saber as personalidades. Adolfo de Abel Vilela, Jesús Alonso Montero, Ramón Castromil, Manuel Chamoso Lamas, Manuel Díaz y Díaz, Isaac Díaz Pardo, Ramón Martínez López, Pablo Moure Mariño, Ramón Piñeiro e Manuel Sánchez Alorio. Como ven, deputados, o sea, parlamentarios, bastantes, de varios partidos, basicamente de AP e do PSOE, pero con unha notable maioría de AP, algúns dos abaixo asinantes que víramos antes, entre eles Isaac Díaz Pardo ou Ramón Martínez López, figuras que están noutro ámbito político, noutra sensibilidade, como, por exemplo, Alonso Montero. Non hai figuras do novo nacionalismo galego. Eso creo que ninguén destes se podría identificar. Por tanto, se consuma ou está presente esta, digamos, esta fractura que está nos inicios da autonomía en casi todas partes. Porque hai un grupo, digamos, unha maioría política a favor do feito autonómico e unha minoría política en contra da autonomía. É dicir, a favor da ruptura e a favor das bases constitucionais e de rexeitar expresamente a propia autonomía, de non considerar lexítimo nin o Parlamento, nin o Goberno, nin todas as institucións que nacen da propia autonomía. Isto é lexítimo, pero quero dicir que tamén ten as súas consecuencias, incluso na propia visibilidade institucional. Bueno, a lei foi aprobada basicamente cos mesmos contidos que están no texto que sae do Consello Asesor, e a súa tramitación foi relativamente rápida, foi aprobada por grande maioría, houve 2 posicións contrarias, das cuales algunhas das súas propostas foron incorporadas, ou bastantes das súas propostas, unha de Camilo Nogueira, como representante de Esquerda Galega, e como diputado de Esquerda Galega, algunhas das súas propostas, por exemplo, respecto de museos e das universidades, foi incorporada, e outra de Geluco o Ángel Guerreiro, que representaba o Partido Comunista de Galicia. Pero o resto dos portavoces parlamentarios fixeron intervencións, digamos, de matiz, algunhas moi precisas, como, por exemplo, de Pardo Montero, que estaba na UCD, e outras son moito máis xenéricas, por exemplo, o portavoz do Partido Socialista, Miguel Barros. A aprobación da lei e a posta en marcha do Consello pois non estuvo libre de debate, de controversia e de críticas. Unha das máis evidentes foi esta que aquí resumo, considerar a institución como un museo de momias. Bueno, algúns articulistas se preguntaban, bueno, é unha momia Díaz Pardo? É unha momia Alonso Montero? Ou algúns dos outros que estaban previstos nas institucións ou que despois foron incorporados, incluído un dos máis novos que estaba daquela altura, que era Víctor Fernández Freixanes, que creo que non era momia, me parece. Pero, en todo caso, esta ruptura, esta escisión, esta fractura
estuvo presente naquela altura, incluso nalgúnas secuelas sigue na actualidade. Vemos aquí como hai medio centenar de entidades culturales que piden que se reestruture o Consello, unha vez constituído como tal. Non só o Museo de Momias, senón que se debe reestruturar xa desde o principio, porque realmente non reflicte o que este sector da sociedade galega consideraba que debía ser unha institución cultural. Pero iso é outra cousa discutible, mas que non ten por que entrar agora aquí na miña intervención. Finalmente, porque xa, doutor Fierro, estou xa ultrapasado, direi unhas palabras sobre Filgueira no Consello da Cultura. Isto é o que creo que ten importancia, pero xa sería de outro estilo o que se podía decir aquí. Filgueira, como dixen antes, non puido pilotar a posta en marcha do Consello, porque xa non era conselleiro, por uns meses, bueno, por unhas semanas, porque o cambio do organigrama da Xunta de Galicia foi feito nunha reunión en Porto Marín, no Parador de Porto Marín, durante 2 días, de varios homes sin piedade, que ali decidiron como cambiar o nome das consellerías, atribuíron as competencias unhas a outras, e entre elas, e non era a menor, nin o menos importante, era suprimir a Consellería de Cultura, porque era a única forma que había realmente de poder deixar fora do goberno Filgueira Valverde. Porque cesalo era un acto de excesiva valentía para aqueles momentos. Por tanto, era máis cómodo cambiar o organigrama que cambiar as persoas. E se non hai oco, non hai bicho. E, por tanto, Filgueira quedou a principios de outubro do 83 fora do goberno e ocupouse das competencias de cultura o conselleiro de Educación Vázquez Portomeñi e no ámbito de cultura nomeou como director xeral, como se recordará, a Luís Álvarez Pousa. Entonces, el xa quen pilota a posta en marcha do Consello é Víctor Vázquez Portomeñi e aí xa ten lugar pois a presencia das institucións, mudaron algo respecto do Consello Asesor, pero pouco, que forman parte do Consello, e se elixiron as 10 personalidades. Entre as 10 personalidades foi elixido tamén Filgueira, como foi elixido Piñeiro, por exemplo, ou foi elixido Barreiro, ou Víctor Freixanes, ou outros, ata o número de 10. Díaz Fierro foi elixido pola Universidade, viña representando a Universidade con o rector Suárez Núñez, naquela altura. Ben, entón, nesta época, o Consello tuvo unha vida relativamente difícil, non só difícil materialmente, senón difícil desde o punto de vista da súa propia búsqueda dun lugar no contexto institucional de Galicia. Hai que ter en conta que tamén nacía como institución nova frente a outras, algunhas moi antiguas, como a Real Academia Galega, outras máis modernas, como o Museo do Pobo Galego, como o Seminario de Estudos Galegos. É dicir, que encontrar a súa legitimidade de exercicio era un traballo de tempo. Por tanto, nos primeiros anos, cando foi elexido Piñeiro como presidente, pois o fundamental foi, creo que, desenvolver esta labor, na cual Piñeiro sí, pero Filgueira colaborou dunha forma moi eficaz. Fixo ás veces incluso de presidente en funcións, pilotou sempre traballos de carácter xeral, facer un censo cultural, apoiar congresos de amplio alento como o Congreso Rosalía, como das linguas minoritarias, comezou a ocuparse da antropoloxía cultural como un campo específico proposto por Filgueira, tamén comezou a traballar no que sería a imaxe corporativa do Consello, esta que hoxe temos, que inspirada en Castelao é unha proposta de Filgueira Valverde, é dicir, que non foi menor a súa participación, por tanto, no diseño do que é o Consello da Cultura, e, finalmente, ela cede a presidente en outubro de 1990, nunha elección bastante dificultosa, esa xa podo contar casi en primeira persona, porque estaba ali presente, incluso foi culpabilizado de algúns dos resultados que ali tuveron lugar. En fin, vamos a deixar isto que non ten moita importancia. Sí que decir que para mostrar cual era o ambiente do Consello, pois foi unha elección de 12 votos a favor e 10 abstencións. É dicir, que unha situación relativamente débil, pero que despois se reforzou moito no segundo mandato
E, como saben, Filgueira acabou morrendo como presidente do Consello da Cultura e poderíamos agora con todos os honores como presidente do Consello da Cultura. Creo que a súa obra ao frente do Consello da Cultura foi moi importante, non só a primeira de persoeiro ou incluso como conselleiro, sino sobre todo como executor, como presidente, porque creo que a presidencia de Filgueira consolidou o Consello, redefiniu un pouco a súa propia arquitectura institucional, introduceu algunhas novas institucións. Eu recordo que daquela eu era reitor e, por tanto, me chamaba con frecuencia, aínda que me vin un pouco, digamos que, en fin, non direi maltratado, pero en fin, temos que meter as outras universidades. Estábamos nunhas polémicas coas outras universidades e esta decisión con tanta rapidez de incluir a Universidade de Coruña e a Universidade de Vigo e, por tanto, perder posición de dous representantes a a Universidade de Santiago, non deixaba de ser un pouquiño embarazoso para o rector da Universidade de Santiago. Pero para o presidente do Consello era embarazosa a situación contraria. E incluso as presións que me consta que recibía na dirección de ampliación. De modo que as dúas universidades incorporáronse como membros de pleno dereito rapidamente tamén á Academia de Belas Artes, pero o máis importante dele eu creo que foi a ampliación das áreas de actividade do Consello. Así que, neste sentido, fixo como unha especie de falso seminario, non? Do falso seminario de estudos galegos, quero dicir. Moitas seccións, como empezou o seminario, como empezou o Sarmiento tamén, pois foron se achicando. Aquí tamén el promoveu moitas estas seccións, e mesmo algunhas novas, como a de artes plásticas, como a de música e artes escénicas, crear arquivos, promover grandes proxectos, e ser, sobre todo, unha institución con unha capacidade de diálogo institucional independiente. Por exemplo, o informe sobre o Camiño de Santiago foi moi controvertido, pero ele, a pesar da súa boa relación co goberno naquela altura de Fraga Iribarne, mantivo a posición do Consello, cual creo que dá idea non só da súa personalidade, tamén da súa capacidade política de ser un mediador neste punto. Promoveu o debate para a creación do Centro Galego de Arte Contemporánea e algunhas outras cousas. E, finalmente, creo que estamos aquí porque tuvo que ver moito ser el o profesor do presidente da Xunta de Galicia naquela altura. Ter sido profesor en Lugo en 1936 a 39 dun rapaz de Vilalba que estudiara primeiro na Academia ali de Vilalba, que despois xa foi a Lugo, chamado Manuel Fraga Iribarne, que xa daquela destacaba pola súa capacidade, polo menos, non sei se intelectual, pero si memorística, e que xa cautivara moito a atención ou se cautivara moita atención mutua entre profesor e alumno que continuou posteriormente. De modo que el redefiniu o Consello, ampliou a súa arquitectura institucional, abreu campos para que pudese incorporarse xente nova ao Consello pola vía das seccións, os arquivos comezou a fomentalos dunha forma específica, os orzamentos non estaban ainda á altura do que hoxe están, pero el tamén fixo neste sentido un papel esencial. En todo caso, podría decir como conclusión que Filgueira non creou o Consello, pero Filgueira desenvolveu e consolidou o Consello da Cultura. E isto é o máis importante que creo que hoxe hai que reconocer respecto da súa executoria pública e despois da súa presencia no mundo das institucións culturais galegas do século XX. Moitas gracias.